noites, señoras e señores, benvidos, benvidas. Arrincamos semana aquí en As Pontes. Hoxe comezamos cunha nova que saltaba o pasado venres, porque o Diario Oficial de Galicia publicaba a exposición pública, neste caso, do proxecto do hidroducto que vai unir Mugardos con As Pontes. O futuro hidroduto que unirá As Pontes e Mugardos e que será o primeiro de Galicia xa está en fase de exposición pública. Así as cousas, o pasado venres o Diario Oficial de Galicia publicaba que se somete a información pública a solicitude de autorización administrativa previa, a aprobación do proxecto de execución e a declaración de utilidade pública dunha infraestructura impulsada por Reganosa ao beiro da súa planta H2Pol que ten previsto instalarse na nosa vila e que producirá hidróxeno verde. A inversión do proxecto ascende a uns 8,6 millóns de euros, ao tratarse dun hidroduto de case 36 km de longitude que conectará a planta pontesa coas instalacións de Reganosa en Mugardos e que pasará polos concellos das Pontes, a Capela, Mugardos, Ares, Cabanas e Fene, afectando a diferentes propiedades privadas que se deberán expropiar e cuya relación xa se atopa tamén na propia publicación do Diario Oficial de Galicia do pasado venres. O proxecto declarado estratéxico por parte da Xunta é fundamental para o desenvolvemento do coñecido como Val do Eume e que vén de recibir o recoñecemento como proxecto de interese común por parte da Comisión Europea e o Parlamento Europeo. Así as cousas, o pasado sábado abríase un prazo de 30 días nos que as persoas que así o desexen poderán presentar as correspondentes alegacións, tanto ao proxecto en sí como os bens afectados. Seguimos con máis obras, neste caso de ámbito máis local, porque o Concello vén de axudicar os traballos de renovación da segunda fase da Rúa Real. Vai ser a empresa Ambiente unha responsable de realizar estas obras. A empresa Ambiente vai ser a encargada de realizar as obras da segunda fase de renovación do pavimento e mellora da Rúa Real. A Xunta de Goberno Local da Luz Verde a pasada semana esta adxudicación que conta cun importe de 89.518 euros e que permitirá mellorar a seguridade dos peóns, a accesibilidade e revalorizar un dos aspectos máis emblemáticos do casco histórico da vila. O proxecto seguirá as liñas da primeira fase e incluirá a sustitución do pavimento actual por lousas de granito de acabado flamexado que mellora a adherencia, a renovación da base de asentamento, traballos de adaptación de rexistros, arquetas e sumidoiros, actuacións de mantemento nas freixas laterais lastradas e a mellora da iluminación ornamental da rúa coa instalación de novas balizas luminosas. Asemade, coa fin de preservar a calidade do espazo público e reforzar a seguridade viaria, o proxecto contempla a colocación de volardos e outros elementos de sinalización que contribuirán a regular o acceso de vehículos ás zonas máis sensibles da rúa. O prazo de execución vai ser de 2 meses, aínda que non se vai intervir na Ponte dos Ferros, un ben patrimonial que, segundo anunciaron dende o propio Goberno Municipal, vai ser obxecto dun proxecto específico e independente ao tratarse dun ben patrimonial. E máis cousas, porque As Pontes convertíase o pasado sábado no epicentro da hípica de Galicia da man da cuarta edición do As Pontes Ecuestre, unha cita que lograba reunir a preto de 200 xinetes e amazonas e onde houbo actividades e iniciativas para todo tipo de gustos. A cuarta edición do certame hípico As Pontes Ecuestre consagrou este sábado a nosa vila como a capital da hípica de Galicia. Co idílico Lago Pontes novamente como escenario, o certame congregou uns 200 xinetes e amazonas das 4 provincias galegas que participaron nas distintas probas de salto, andadura galega e ata no torneo triangular de Horsball. Coorganizado polo Clube Prado Aventura, o Concello das Pontes e a Federación Galega de Hípica, o evento non só consolidou a paixón polo mundo do cabalo na comunidade, senón que converteu o icónico entorno natural do municipio nun escenario deportivo de primeiro nivel. Ademais, coronou os mellores xinetes e amazonas de toda Galicia, e onde Juan Gabriel Fernández con Energy lograba a primeira posición na proba de salto raíña de 1 metro. Na proba de 80 centímetros, o trofeo Pontés foi para Lía Couce e Pichona terceira, e xa en medio metro, os mellores rexistros foron os de Leire Ferradás con Valente e na altura de 30 centímetros impoñase Manuel do Pico con Bromoso. Na proba de marcha galega, en potro serrada, Víctor Manuel Fernández con Messi foi o mellor, na mentras que en sub-16 gañaba Lola Martínez con Zapatero. Na categoría de chapeada, Miguel Ángel Blanco con Ícaro e Óscar Castro a lomos de Goya foron os mellores nas probas de máis e de menos de 1,5 metro respectivamente. En serrada de máis de 1,5 metro, Víctor Manuel Fernández con Güell Cruz foi o mellor da xornada e na altura de menos de 1,5 metro repetía na primeira posición Óscar Castro, neste caso con Spring Hill Breezer. Seguimos, porque coa chegada do verán chegan tamén os campamentos urbanos impulsados dende a Consellería de Benestar Social e que arrincan este mes de xuño, pero iso sí, é necesario coñecer quen van ser os adxudicatarios e adxudicatarias das 200 prazas ofertadas para este ano. Novamente, a demanda foi tal que foi necesario un proceso de baremación dos nenos e nenas.
O Departamento de Benestar Social xa fixo pública a acta de baremación dos nenos e nenas solicitantes dunha praza nas 4 quendas do programa de conciliación de verán campamentos urbanos. Xa hai uns días falábamos desa primeira resolución para que as familias que non presentasen toda a documentación necesaria tivesen tempo de subsanar as deficiencias registradas pola Comisión de Valoración. E dende o pasado venres está publicada na web municipal a relación de nenos e nenas admitidos nas diferentes quendas disponibles para este verán. O éxito foi tal, con 237 solicitudes, que as 200 prazas totais quedaron curtas, polo que ademais da baremación, unha vez remate o prazo de presentación de alegacións a estas puntuacións, que vai ser este mércores, marcarase unha data para o sorteo de prazas entre aquelas persoas empatadas a puntos. Unha vez máis, o mes de xullo é o que capta maior número de solicitudes cun total de 110 e tan só 70 prazas disponibles. En agosto tamén haberá outras 70 prazas, pero o número de solicitantes tamén foi superior, 84 inscripcións. Nos meses de xuño e setembro, con 30 prazas en cada un, tamén se superaron as provisións con 42 solicitudes para a quenda deste mes e 41 para de setembro. Tal e como apuntábamos, ata o mércores aínda se poderán presentar alegacións ás puntuacións obtidas mediante o rexistro municipal ou de xeito telemático no enderezo sede.aspontes.org. Falamos agora de solidariedade porque máis de 350 persoas das Pontes se sumaban onte mesmo á nova andaina contra o cancro impulsada dentro da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro. O alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, xunto coa edil Tania Pardo, tamén se sumaban a este percorrido de case 5 kilómetros. Pontes e pontesas volveron demostrar onte que a solidariedade vai no seu ADN e que preto de 370 persoas puxeron as deportivas para participar na tradicional andaina contra o cancro. Unha cita que volvía a superar as expectativas da organización e que corría a cargo unha vez máis da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro. Éxito rotundo dunha convocatoria que se desenvolvía nun ambiente familiar e festivo e que ata houbo música en directo gracias a un grupo de gaiteiros local. O punto de partida volvía a ser a Casa do Concello, onde tras duns exercicios de quecemento tocaba afrontar un percorrido o que tamén se sumaron o alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, e a edil Tania Pardo. 4,5 kilómetros que atravesaron os xardíns municipais, a Praza Oxío Novoneira, a Avenida de Ferrol ou a Rúa do Eume, para rematar novamente diante da Casa do Concello. Kilómetros ideais para que grandes e pequenos, familias completas e ata mascotas puidesen sumarse a unha marea humana coa fin de visibilizar o apoio aos pacientes e recadar fondos para a investigación oncolóxica e tamén para os programas de respaldo a enfermos e familiares que se desenvolven dende a Asociación Española contra o Cancro. Aínda que polo momento non hai cifra oficial do recadado, dende a organización do evento aproveitaron para agradecer o respaldo dos veciños e veciñas das Pontes e a súa implicación. E que gracias a esas case 370 persoas que onte camiñaron xuntas, a investigación contra o cancro está un paso máis preto da meta. Es verdad que una se pone más bonita si no está con un cabrón que la moleste por detrás. Quiere estar soltera y perrear la noche entera. Hoy sacó su modo diableta, se puso una falda bonita, todo loco con su carita y la mirada está robando. Soltera nunca solita, por eso que no se limita. Ella hace fácil que la invitan, pero bebé, si te enamora, no es personal, estar soltera está de moda. Quiere vivir y la vida es una sola, así que no la jodas, no la tomes de boba, no vende el amor. Si te enamora, no es personal, estar soltera está de moda. Quiere vivir y la vida es una sola, así que no la jodas, no la tomes de boba, no vende el amor, no cree en el amor, no cree en el amor. Se cansó del misterio, no está para nada en serio, su versión enamorada quedó justo en el cementerio. De tanto sí, tanto no, Chueco lo puso en el top. Si antes te dijo que sí, fue por falta de criterio. Una temptación, voy a darte por un ex, no sé, y ahora una cambia y mejora. Ya di mi parte. E coa vista posta xa no curso que ven, dende o Conservatorio de Música das Pontes van a abrir nuns días o prazo para matricularse na súa ampla oferta formativa. Tamén se van realizar estes días e vindeira semana os exames correspondentes para acceder aos distintos graos elemental e profesional. O Conservatorio de Música das Pontes abrirá o vindeiro día 18 o prazo para a matrícula xeral do curso 2026-2027, dirixido tanto aos alumnos e alumnas de grau profesional como aos de grau elemental. A
Así, ata o 25 deste mes e achegándose ao rexistro do Concello ou ben a sede electrónica sede.aspontes.org, será posible descargar o formulario a cubrir xunto co listado de documentación necesaria para acceder ás distintas especialidades instrumentais que se ofertarán a partir de setembro. Iso sí, os pequenos e pequenas que desexen sumarse ao Peque Conservatorio, dirixido a menores de 17 anos, terán que formalizar a súa matrícula entre os días 11 e 25 de xuño, tamén no propio rexistro ou mediante a sede electrónica. Neste caso, as prazas son limitadas e darase prioridade aos nenos e nenas que xa asistiron o pasado ano a estas actividades. Ademais, mañá mesmo arrincarán as distintas probas de acceso aos graus elemental e profesional. Así as cousas, mañá e tamén o mércores, ademais do xoves, terán lugar as probas de primeiro de grau profesional. O día 12 celebraránse as probas de primeiro de grau elemental e xa para a semana que ven, o luns, o martes e o mércores, está prevista a celebración das probas de acceso ao resto de cursos tanto de grau elemental como profesional. Imos agora a falar de música, porque a Rondalla Vila das Pontes celebraba o pasado venres o seu festival de primavera. Tiñamos tamén esta fin de semana dobre cita musical, neste caso, co alumnado da Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa, que tamén festexaba por todo o alto a fin de curso. Fin de semana de acordes e melodías na nosa vila coa celebración de dous dos recitais máis lonxevos e tradicionais destas datas e que reuniron ao numeroso público. Por unha banda, a Rondalla Vila das Pontes poñía en marcha unha nova edición do Festival de Primavera, unha cita que volvía a coller o Salón de Actos da Casa do Peso e con convidados de luxo, o grupo de Baracaldo Los Amigos de la Guitarra. Esta agrupación, fundada no 2010, aterrou nas Pontes da man da súa trintena de compoñentes que baixo a batuta do mestre Pablo Lara interpretou un repertorio composto por unha decena de temas, moitos do máis coñecidos como Quíreme Siempre, Mal de Amores ou o clásico de Mocedades Desde que tú t'has ido. Pola súa parte, a Rondalla Anfitriona, con seus sigles á fronte, apostaba por unha serie de temas, a maioría de tradición galega, como Aí ven o Maio ou Verde Gallo. Como colofón para desfrute de todo o público, as dúas formacións compartiron escenario interpretando conxuntamente a Rianxeira e Los Amigos Así. E se o venres as guitarras e bandurrias eran as protagonistas, o sábado e xa no lobby tocaba vivir unha festa latina, porque precisamente este tipo de sons foron os escollidos polos diferentes grupos da Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa das Pontes. Houbo dende pezas cos máis pequenos como protagonistas, ata duetos, tríos ou conxuntos, e que deron conta de temas de Manuel Turizo ou Marc Anthony, aos que se sumou a banda xuvenil con Tamara Soto á fronte.
Todo un acerto en cada unha das seleccións musicais que deixaron con ganas de seguir bailando a todo o público que se achegou ao lobby para vivir esta festa latina e que nada tivo que envexar o ambiente de diversión dos concertos do mesmísimo Bad Bunny. Máis cousas, neste caso unha actividade que chegaste mesmo sábado aquí nas Pontes, porque imos ter a oportunidade de participar nunha interesante charla dedicada ao Parkinson juvenil. 2 persoas afectadas por esta enfermidade darán conta da súa experiencia. Este mesmo sábado teremos a oportunidade de participar nunha sesión tan necesaria como inspiradora. O xoves Luisma e Gabri, 2 rapaces afectados por Parkinson juvenil, impartirán unha charla onde compartirán a súa experiencia persoal convivindo con esta enfermidade, co firme obxectivo de sensibilizar a poboación e rachar cos estereotipos que a rodean. Porque Parkinson e a rexidez muscular non é só algo exclusivo da terceira idade, e cando afecta aos máis novos é todo un reto vital, laboral e social completamente diferente. A través da súa propia experiencia, Gabri e Luisma darán conta de como é o seu día a día, abordarán as dificultades que afrontan, pero tamén as ferramentas de superación e a importancia dunha diagnose temperá. A sesión será aberta a todo o mundo e arrincará ás 10 da mañá na Casa do Peso. E se antes les falábamos da Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa que pechaba curso 25-26, outra entidade que tamén día ata outono as súas actividades son os Amigos da Madeira. Novamente no hexágono da Fraga lograban xuntar a moitos veciños e visitantes interesados en coñecer a súa labor. O pasado sábado o hexágono da Fraga transformouse en todo un rebulir de creatividade, labras e tradición da manda xornada anual de Portas Abertas ideada polo colectivo Amigos da Madeira. A asociación foi quen de enfeitizar a veciños e visitantes de todas as idades cunha xornada marcada polo talento dos seus artesáns e artesás e que volveron dar mostra o seu compromiso coa tradición e coa conservación dun oficio tan antigo como é o do torneado e talla da madeira. A primeira hora da mañá, o motor dos tornos e o son das gubias do martelo e do cincel, xunto co arume tradicional da madeira fresca, tomaron o recinto, da man de diferentes demostracións en vivo dos propios socios de Amigos da Madeira, o que se sumou unha exposición cos traballos elaborados durante todo este curso, con complexas tallas e figuras torneadas en diferentes estilos. Iso si, o gran atractivo do día foi sen dúbida algunha a posibilidade de emular estes mestres do torneado, atravesando a barreira entre o público e o artesán, onde os espectadores puderon poñerse á fronte dun torno por primeira vez. Unha experiencia inolvidable de tocar este oficio onde non faltaron os consellos dos expertos que deste xeito lograron os grandes obxectivos desta cita: achegar a arte da madeira aos veciños e veciñas, inspirar as novas xeracións e, sobre de todo, compartir a paixón polo feito a man. You know when you give your love away, it opens your heart, everything is new, and you know time will always find a way to let your heart believe it's true. You know love is everything you say, a whisper, a word, promises you give. You feel it in the heartbeat of the day. You know this is the way love is. De citas que tivemos a pasada fin de semana, a outra que chega este mesmo sábado, porque temos nova produción de Que máis ten teatro. A compañía que dirixe Agustín Bolaños estrea este sábado Pasión de Bulevares. As luces do escenario do Auditorio Municipal Alobi volveránse prender este mesmo sábado para recibir o talento local. E que o grupo amador Que máis ten teatro regresa ás táboas esta fin de semana coa agardada estrea da súa nova produción, Pasión de Bulevares. A cita está programada para as 8 do serán e será novamente con entrada libre, aínda que se agarda un novo éxito da compañía local coa afluencia de moito público e incluso coa opción de pendurar o cartel de Non hai butacas libres. Baixo batuta do experimentado director Agustín Bolaños, a compañía pontesa ven de traballar arreo nestes últimos meses pulindo os detalles desta nova comedia. Tras o éxito de propostas anteriores, a expectación é máxima por descubrir unha proposta que vai mesturar o ritmo frenético do vodevil clásico co humor máis próximo e costumista. E xa temos algunhas citas de cara á celebración da noite máis máxica do ano, da do San Xoán, porque xa nos chegaron as convocatorias do Aparral e de San Xoán do Freixo.
As entidades veciñais da nosa vila xa están cos correspondentes preparativos dunha das celebracións máis especiais e máxicas do ano, o San Xoán. De seguro que nos vindeiros días iremos falando das convocatorias dos diferentes colectivos veciñais de todos os barrios e parroquias das Pontes, pero polo momento, os primeiros en dar a coñecer a programación que están a deseñar para esta cita son o Parral e o Freixo. Así, o día 20 arrincará no campo da festa do Freixo cunha celebración relixiosa dende as 12:30 a que seguirá a procesión. Despois dará comezo a sesión vermú coa música do dúo Enclave de Ti, e dende as 2:30 da tarde os asistentes poderán desfrutar dun xantar composto por callos, churrasco, sobremesa e bebidas, para o que será necesario notarse ata o día 14 como data límite, contactando coa Asociación de Veciños do Freixo que organiza a cita. Xa pola tarde tocará novamente botar uns bailes coa segunda actuación de Enclave de Ti, e ao día seguinte, no Parral, teremos un programa moi semellante, con misa a 1:30 e un xantar popular no aparcadorio da igrexa, composto por empanada, sardiñas con cachelos, churrasco, sobremesa e bebidas, que arrincará unha hora máis tarde. Neste caso, os tickets pódense mercar no Bar Calvo ata o día 18. Por suposto, hoxe tampouco non podíamos deixar pasar esa cita futbolística da fin de semana co Clube Deportivo As Pontes con esa novena edición do seu torneo de fútbol base, unha iniciativa que lograba reunir a preto de 500 xogadores e xogadoras. O oitavo torneo de fútbol base do CD As Pontes volvía a ser todo un éxito e non só pola participación de preto de 500 pequenos e pequenas, senón tamén pola gran afluencia de público que durante a fin de semana visitou os campos do Pobo das Beicas. Unha vintena de clubes e máis de 30 equipos en categoría pre-Benxamín, Benxamín, Alevín e Biberón pasaron durante estes 2 días polas instalacións do CD As Pontes para disputar dende primeira hora da mañá as fases de grupo e xa pola tarde as semifinais e finais de cada categoría. Así as cousas en pre-Benxamín, o trofeo quedaban nas vitrinas do CD As Pontes con victoria dos locais ante o Paio Saco, mentres que en consolación gañou Portuarios o Portazgo. En categoría Levín, os anfitrións impuxéronse na final a victoria, mentres que o Sofán remataban terceira posición e o Paio Saco foi cuarto. Na competición Benxamín, o Santa Cruz foi o mellor da fin de semana e gañaba na final olímpico de Rutis, co Rápido de Neda como terceiro clasificado e o Cedeira na cuarta posición. En infantil femenino, o trofeo Pontes foi para Bergantiños, que na final impuxose ao Mos. Cabe salientar a gran actuación das rapazas do CD As Pontes que remataban terceiras precisamente tras caer en semifinais ante o equipo campeón. E sen tempo de descanso, esta fin de semana terá lugar a cuarta edición do As Pontes Cup en categorías infantil masculina e xuvenil. Sen abandonar o CD As Pontes tamén está a fin de semana o equipo xuvenil tiña un importante encontro no que se xogaba o ascenso a preferente. Os ponteses debían remontar ante o Imperator da Coruña o 1-0 do encontro de ida e arrincaron bastante ben, cun gol de Dani Martínez que igualaba a contenda. Iso sí, os coruñeses facían 1-1 tras dun penalti e dende aí xa non houve opción para o clube local que quedaba ás portas do ascenso para a vindeira tempada. Pois, señoras e señores, nos ímonos ir hoxe con imaxes. Neste caso, co resumo dese torneo de billar anual que organiza o clube local Ocho Pies e o que tivemos a oportunidade de asistir o pasado sábado. Con estas imaxes os deixamos emprazándoos a unha nova cita, neste caso mañá, 9 da noite, aquí en As Pontes hoxe. Teñan moi bo descanso. Break me down. Don't need no advice. I got a plan. I know the direction, the lay of the land. I know the score like the back of my hand. Them other boys, I don't give a damn. I'm the man. Come round. Nothing can break, nothing can break me down. I'm the man. Nothing can break. You can't break me down. I got gas in the tank. I got money in the bank. I got news for you, baby. You're looking at the man. I got skin in the game. I got a household name. I got news for you, baby. You're looking at the man. When it comes to Friday, I always earn. Don't try to teach me.